Que queres? Non é tan sinxelo. Que queres? Non é tan sinxelo. Pero que queres? Que non o sei, non é tan sinxelo. How to say rainbow in Galician? Arco da vella, or arco iris, or contrasol. Oh, xa se foi. Seis emocións básicas en galego. Alegría ou ledicia. Tristeza ou tristura. Medo, con é pechado. Ira ou enfado, anoxo ou cabreo. Noxo. Sorpresa. Caculo pé do pis. A ver, os de fora que alucinades ca palabra anos. Si, sí, que pasa? En galego hai días, meses e anos. E mira que sorte temos. Temos un ano por onde facemos caca, como a todo o mundo. E logo están os anos que temos pola nosa idade. Sabes cal é o problema? Pois que non estamos todo o día pensando na...